A sorte volve sorrir a comarca do Barbanza. Nesta ocasión foi Boiro a que saiu afortunada cun premio no sorteo da 11 de onte de 245.000 euros. Neste quiosco da 11 que rexenta Fidel Lampón, situado na rúa boirense Santos Mieites, foi onde se venderon un total de 7 cupóns do número 8.256, premiados no sorteo de onte con 35.000 euros cada un, repartíndose en total uns 245.000 euros. Ayer o número 8.256, 7 cupóns premiados con 35.000 euros cada un. Esta é a primeira vez que Fidel, natural de Aguiño, que é afiliado da 11 dende o ano 2002, reparte un premio destas características, algo que o enche de satisfacción. Sí, foi a primeira vez que din un premio de 35.000 euros, sí. Durante toda a mañá, ningún dos posibles gañadores se achegou ata o quiosco de Fidel para comprobar se foran eles os afortunados. Aínda así, o vendedor ten toda a seguranza de que son todos veciños da localidade. Sí, foron xente de aquí de Boiro, bueno, a min personalmente non me veu ningún, pero sí, vendéronse, eu creo que de un en un, e foron de aquí de Boiro, veciños de Boiro, sí.